Ola, somos Fedra, Majo e Ana e somos a cooperativa feminista A Morada. É un patio de veciñas na cidade de Vigo que abriu as portas hai xa 2 anos e onde tecemos redes de apoio onde cuidarnos colectivamente. A Morada é un espazo aberto á cidadanía onde pasan moitas cousas, organizamos eventos artísticos e culturais para visibilizar proxectos especialmente de mulleres e de colectivos que teñen máis dificultades de representación, temos obradoiros onde aprendemos colectivamente, é un proxecto social onde traballamos con colectivos e entidades da cidade para desenvolver acciones que teñan un impacto transformador na sociedade. Escollimos a forma da cooperativa porque é a que máis se acercaba a nosa forma de ver o mundo, pola súa horizontalidade, polo que se centran nas persoas e, polo tanto, nos coidados, e que se crea unha rede de sinerxias e colaboracións que para nós está sendo unha experiencia impresionante.